Sexan benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o programa da Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Coa quinta bandeira Muros de San Pedro arrancou este sábado a temporada 2021 na Liga A. A máxima categoría encargouse de subir o pano deste curso, mentres que a Liga B e a Liga Feminina farano a vindeira fin de semana. Esta temporada de récord con 31 equipos, unha cifra que nunca antes se conseguira. 12 desas embarcacións, as da Liga A, deronse cita no Porto Muradán para loitar pola primeira camisola amarela. A configuración das quendas determinouse por sorteo e na primeira compareceron Puebla, Rianxo, Mecos e Salgado Perillo. É dicir, nesta serie remaron dous dos equipos que o pasado ano conseguiron ascenso á máxima categoría. Nas augas de Muros había de completar 6 longos e ao remate do segundo vemos como Mecos chegou destacada. Os do Grove lograban 5 segundos de vantaxe sobre Rianxo, 8 respecto a Puebla, mentres que polo carreiro número 4, Salgado Perillo, pasaba descolgada. Mecos non deixou de incrementar a súa renda, os remeiros da Mequiña repiten unha temporada máis na Liga A, que este ano conta con 2 equipos máis que no 2020, 12 conxuntos que van medir forzas durante as 12 bandeiras dun calendario que concluirá na última fin de semana do mes de agosto. As traíñas desta primeira quenda nos dous últimos longos, co primeiro posto decidido, a incógnita era saber quen finalizaría segunda, con Rianxo comezando o último parcial con 5 segundos de vantaxe sobre Puebla. Esforzo final para Mecos, dominando de principio a fin e impoñéndose cun tempo de 21 minutos e 19 segundos. Ainda que Puebla se ya chegou, Rianxo mantivo o segundo posto. Os da Pobra, un dos recentes ascendidos, outro equipo que estrea a categoría, Salgado Perillo, ocupaba a cuarta posición. O público que se preparaba para o momento máis intenso desta xornada inaugural, porque na segunda quenda coincidían os dous equipos do Concello de Muros, Esteirana e Muros. Esta serie completábana Bueu Tecarsa e Cesante Rodavigo. Precisamente os de Redondela, que proceden da Liga B, recibiron unha penalización de 5 segundos por adiantarse na saída. Posta en escena poderosa de Bueu, que a conclusión do segundo longo chegaba con 14 segundos de vantaxe sobre Cesantes e 2 segundos despois realizaban a virada Muros e Esteirana. Polo tanto, igualdade máxima entre os dous equipos do concello anfitrión. Bueu ia a outro ritmo, pulverizando os tempos establecidos por Mecos, a traiñeira que se impuxera na primeira quenda. O conxunto adestrado por José Ferral confirmaba deste xeito a súa candidatura a vestir o primeiro mallota amarelo da Liga. 6 novidades no seu equipo respecto á temporada pasada presenta Bueu. Entre as perseguidoras, Cesantes remataba o cuarto longo 2 segundos antes que Muros e Esteirana viraba 5 segundos dos de Redondela. O duelo local estábase decantando polo momento a prol de Muros, pero isto ia variar nos dous últimos parciais. Longo final, Bueu que apuraba ao máximo para meter máis presión aos equipos da última quenda, e por detrás Esteirana, que se situaba a altura de Muros. Entrada en meta de Bueu, situándose primeira na bandeira cun rexistro de 20-43. Muros cedía terreo e pola segunda praza sprintaban Esteirana Cesantes, pero os de Redondela cargaban coa xacción da saída, así que os de Esteiro facían segundos na quenda e tamén rebaixaban o tempo de Mecos. Muros entraba cuarta, pero clasificaríase por diante de Cesantes. Faltaba a terceira e última serie coa filial de Cabo da Cruz, San Bertolomeu Bersí, Vilaxoán e Mera. Partía como favorita a su campeoa da pasada temporada e San Bertolomeu cumpriu con ese papel. Os de Meira destacábanse, pero máis que pendentes das súas rivais de serie o estaban do crono. Bueu establecera un rexistro moi difícil de rebaixar e no remate do segundo longo o tempo de San Bertolomeu situábase só un segundo por debaixo do de Bueu. Despois dos moañeses viraba Mera, que se adiantaba en 3 segundos a filial de Cabo de Cruz. Nada que ver os rendementos da mariñeira respecto ao ano pasado, cando foron os cabeiros da Liga A. Lonxe do ritmo das súas compañeras de quenda marchaba Vilaxoán. Do máis interesante presentábase a resolución desta quinta bandeira Muros de San Pedro. Estaban o pasando en grande os espectadores. Remaban as trañeiras buscando a finalización do cuarto longo. San Bertolomeu sempre a fronte, pero nesta virada ia a marcar exactamente o mesmo rexistro que Bueu. Igualdade total nos tempos dos dous equipos do Morrazo,
Mera mantiñase segunda, pero a filial de Cabo estaba só un segundo. Entre estas dúas embarcacións estabanse xogando o terceiro posto na bandeira. No penúltimo longo, San Bertolomeu incluso empeoraba o rexistro de Bueu, un segundo por riba. Todo se ia decidir nos metros finais. Cabo que adiantaba a Mera, e por diante a chegada de San Bertolomeu Oversea, que lograba o mellor crono, un segundo e medio mellor que o de Bueu Tecarsa. Segundo posto na quenda e terceiro na xornada para Cabo. A continuación finalizou Mera, a gran revelación. E por último, Vilaxoán ocupando a novena praza. San Bertolomeu recolleu a primeira bandeira da temporada en Muros. Estoy muy orgulloso porque estamos ahí en la segunda tanda, o sea, mejor imposible empezar la temporada. Estábamos ahí muy igualados, pero é así, as regatas son así. O planteamento era, desde un principio, gañar a Liga, e o planteamento que hai, non pensamos en quedar segundos, nin terceiros, nin moito menos. Clasificación da xornada coa vitoria de San Bertolomeu por un segundo e medio de marxe sobre Bueu, terceira Cabo, cuarta Mera e quinta Esteirana. A Liga regresará o domingo na Pobra do Caramiñal, onde coincidirá coa feminina. A B comeza con citas en Vigo e Cangas. Somos un club de canteira que, por a nosa forma e o sitio onde nos situamos, a nosa lema é a canteira. E neste momento encontrase nunha situación moi boa, onde participamos no Campeonato de España, tanto en bateres como en trañarillas, e iso é porque a canteira está funcionando perfectamente. O meu objetivo do equipo na Liga B é chegar o máis alto posible. Se temos posibilidades de ascender a Liga no play-off, pois evidentemente remalo, facer o mellor que podamos e chegar ainda máis alto que o que fixemos na temporada pasada. O equipo desta temporada creo que é un equipo grande, máis grande que a temporada pasada, sobre todo moi xove, conseguimos unha gran cantidad de remeiros, aínda que con pouca experiencia, bastante xóvenes, todos con moitas ganas de remar e dalo todo. Seguimos cos protocolos, estamos máis tranquilos na situación que nos encontramos neste momento, pero sí con moitas dificultades, mantendo totalmente os grupos de remeiros por categorías e grupos que é fundamental para que non nos teñamos que levar grandes disgustos. Esperemos que isto siga así, en este momento estamos nun momento tranquilo, diríamos. O equipo femenino creo que temos un equipo moi curioso, un equipo que a nosa aspiración é ganar a Liga Galega indiscutiblemente. E a segunda meta sería estar na final da Concha, que será complicado e difícil, pero esas son as dúas metas que nos plantamos este ano. Tras proclamarnos campeonas de Galicia en bateles e tamén en trainerillas, a verdade é que os ánimos están polos aires, pero tamén temos os pés na terra. As temporadas pasadas foron duras, pero no remo a experiencia é a base de todo, somos un equipo de canteira que sempre aprende a ir a máis e a ter a cabeciña dura. O equipo masculino é un equipo de xoventú, con algunos veteranos que van polo medio, aspiramos a estar na tanda do honor da Liga B. Estamos crecendo e coa novos rapaces que veñen desde a canteira, esperamos que nos próximos anos podamos dar un paso importante. Os cambios con respecto ao ano pasado son os remeiros, que pasamos de ter un equipo senior maior a ter un equipo senior máis xove, cos juveniles que subiron este ano, tamén que creceu, viron remeiros de outros clubes, as ganas siguen sendo as mismas e a expectación é maior. O equipo revelación desta temporada, pois non sei, pero eu creo que o resto de equipos conta con nós. O crecemento do remo feminino en Galicia é unha obviedade, este ano somos un porrón deles,
Nos beneficia que a Liga Femenina vaya máis, a rivalidade entre as compañeiras só está na auga, fora estamos todas moi orgullosas de, entre todas, levar ao remo femenino a onde merece. Que fice de chapela de outros equipos as ganas que poñemos para así a remar, a forza coa que facemos, aínda que un día saque un mal entreno, sempre vamos a polo seguinte. Eu como patrón apórtame moita inestabilidade mental, é un deporte moi duro, sobre todo físico e mentalmente, sobre todo para min, pero xa non podo pensar na miña vida sen el, puesto que aportan un montón de compañeiros maravillosos, unhas grandes experiencias, unha felicidade que a veces é eclipsada por un sufrimento, pero que sempre está aí. As instalacións son instalacións novas, con bastantes bons servicios, pero moi cortas de espacio. Es decir, nos facía falta, andamos a ver a posibilidade que hai de ampliálas, porque coa cantidad de canteira que temos, que estamos neste momento, creo que andamos sobre as 150 fichas, é moi complicado poder, e sobre todo con estes anos da pandemia, poder entrenar todos dentro do club. Creo que o que máis necesita neste momento sería renovar unha das furgonetas que tenemos, que ten moitos anos e que habría que ir renovando polo tema do transporte, sobre todo dispoñendo dos dous clubs, tanto masculino como femenino, se nos fai escaso e necesitaríamos unha furgoneta nova. Desde logo, agradecemento aos patrocinadores, como pode ser Friolla ou Cosa, como pode ser indiscutiblemente a Administración, o Concello da Redondela, que é o noso máximo aval que temos para seguir funcionando, a Diputación e, desde logo, tamén a Xunta de Galicia. Pois un montón de patrocinadores pequenos que nos van apoiando ano a ano e, sobre todo, tamén os socios do club, que tenemos uns 400 socios, que tamén nos dan un valor, diríamos, añadido para poder convivir nesta parroquia.